Como que non? Con Carlos Tresandí na Radio Galega. Hola amigos, estamos na Radio Galega. Volvemos unha semana máis, por se alguén non se deu conta, a non estar en La Gulet. Non ides berrar hoxe? Nada? Non ides dicir ningún... ¿Se puede gritar? No, home, claro, porque, a ver, No podemos hablar. a ver, espera un momentiño, Óscar Cruz, non entres aínda porque ti és unha das sorpresas do programa, entón que están os Porco Bravú reunidos, non, agora xa podes falar todo o tempo. Entón estaba eu agardando para darlle a nova aos ointes que están ávidos de saber quen está hoxe connosco, estaban desexando a reunión de Porco Bravú no como que non dende a tempada pasada, porque está Boquete, fala ti tamén, porque ti tamén estás, Boquete. Es que nos sempre entramos a cachón. Sí, no, sí, pues sempre entraste neste programa. Claro, iso é o que hai. Agora podes falar, Óscar. Podes nunca falar. Conseguimos, pero é que sempre non te decatas que nunca conseguimos entrar no momento que nos dis. Entrade sempre despois de... Nunca conseguimos. Bueno, tampouco eu nunca consigo lembrar en que momento vos dixen que tiñades que entrar. Tamén hai que dicilo. ¿Cómo que no? Ves, cada un vai a súa... La gulete. Bueno, moi ben. La gulete. A xente da Radio Galega xa está tranquila porque efectivamente ve que aínda que estamos facendo xa o terceiro Corentena Edition, e isto non mudou de concepto, mesmo Pepe Capelán está entrando a través do videopodcast que veredes en breve mañá ou pasado nas redes sociais. Está facendo xogos con croma. Sabedes que é esa pantalla verde que se pon por detrás na tele para proxectar, eu que sei, Las Vegas ou o que sexa. El está poñendo un logotipo do Supermartes nestes intres. O que pasa é que como ten unha luz na súa casa que é un pouco deficiente, aparece como camuflada. Non digo que estea mal nin nada. Meu pai traballa en Fenosa. Ah, sí? Hostia, bueno, traballa, jubilado xa, pero hostia. Como que me estás contando? Ahora a falar mal da iluminación da miña casa. Non, a túa casa está perfecta. Digo que agora estás cunha iluminación intimista. Entón, o programa non é que recollida, claro, non é quen de facer ben o que é a transposición do fondo. Diga, adiante, Fernando Carlos, Requerre. perdón. Sí, digo, non vos liedes moito, porque aquí en Cunti sigo co microclima e agora só teño unha hora de luz ao día. Entón, é a hora que teño para gravar. Sí, vale. Volves a facer de noite. Nada, pois entón presento a todo o equipo porque, como sabedes, dende que empezamos a corentena estamos en Gabinete de Crise. O equipo completo, equipo con Mansi, que decían os mestres, está do como que non está reunido. Fernando Requerre dende Cuntis. Buenos días, Carlos. Como dicías, seguimos co mesmo clima. Sí, bueno, microclima aquí en Cuntis. Para ti é vos días sempre, non? Porque claro, como sempre de día. Vai ben. Oxe teño solo teño unha hora de luz. Unha hora de luz. Estás a facer de noite, agora xusto ás 12 da noite. Sí. 12 pico xa. Entón, nada, en canto rematemos o programa, a dormir. Vale, perfecto. O que hai. Dende Arteixo, directamente dende a súa casa, con luz recollida, como ten que ser a estas horas, Pepe Capelán. Como estamos, Pepe? Efectivamente, moi boas noites, Carlos, boas noites a todos os ointes e ointas do Como que non, como ti ben dis, luz recollida directamente do poste que teño enfrente da casa. Moi ben. Recollida sin pasar polo contador. Nada, pois son exactamente as 12 e uns minutos. 12 10. Temos o mismo fuso horario que no resto da península contra todo pronóstico. Efectivamente. Pois está Pepe Capelán. Dende Vigo, Alejandro Martínez Pini, como andamos, Pini? Hola, Carlos, boas noites, que tal? Moi ben, pois moi boas noites aquí con esta corentena aínda en riba, pero coa sorte de que hoxe temos a reunión dos Porco Bravú, no como que non, que xa é un fito en sí mesmo, como ti sabes. Reunited. Reunited 11 again.
Van antes que os Oasis, que non se reúnen nunca. Ah, sí, os Oasis nunca se van. Bueno, nos tivemos unha banda tributo, cuidado, dos Oasis. Temos tamén a David Augusto. Hola, Carlos, boas noites. De novo- Como estás, Carlos? Que tú moito preguntas, pero pouco nos contas. Eu estou ben, moderadamente ben, bastante confinado. A verdade é que baixei 3 veces, esta semana sí que tiven que baixar porque tiven que ir ao caixeiro. E tiven que ir mercar un par de, bueno, unha vez esta semana nada máis, porque a outra fixen a compra por internet. Eu non son moito de contar a miña vida na radio, pero se queredes podo encher toda a hora que queda como que non falando vos de min. Pero vamos, como Mira, vexades. Quería felicitarte Grazas, moi amable, sempre porque pola reunión dos Porco Bravú, que despois daquela pelexa que tiveron entre eles, é un momento moi emotivo agora que se volvan a reunir para este programa. Bueno, non Grazas, Carlos. Nada, por favor, a ti. Non sabemos, están reunidos ou é un caso martes e 13, O mellor levanse mal, pero logo saen na tele din que se levan ben. Bueno, en fin. Levamos tempos en estar no mesmo sitio. Sí, bueno. Moito tempo. Non sei por qué exactamente, pero sí que é verdade que fai tempo que non nos vemos. Pero estades traballando, mira, isto non ia así o programa, pero bueno, estades traballando en cousas novas, non? Xa, digo, a distancia, acabades de dicirnos antes de entrar no programa a micro pechado. Estamos escribindo cousiñas novas. Sí. Temos unha amiga que unha crack que estamos facendo con ela unha serie de animación. Porco Bravú unha serie de animación, non a queredes, claro que a queredes. Unha serie de animación, pero isto é impresionante, unha serie de animación así a lo loco, como quen fai un churro. Non, maravilloso. Bueno, pois se pode adiantar algo máis ou non? Non se pode. É unha viaxe a Marte, unha misión a Marte. Vale. Uns idiotas. Bueno, cando teñades algo máis, xa sabedes onde debides presentala, non sei, pero vamos, a contarnos máis cousas, está a vosa casa, O primeiro sitio sempre no como que non. Grazas, Óscar Cruz, que bonito. Por certo, quedou pendente da semana pasada unha sección, bueno, da semana pasada e da anterior, unha sección que fai Pepe Capelán, que ele estaba a dicirme sempre, non, pero non fai falla que a faga. Pepe, hai que facela, porque a xente está botando a de menos, moito. Bueno, pois ten razón. A ver, ademais hai que recordarle a xente que temos un consultorio. Sí. Temos un número de teléfono de WhatsApp que non está en cuarentena, ese número de WhatsApp. Non. Que é o 604029957. Dixen, non é? Sí, 604029957, correcto. Es que este que temos aquí, non sei se se ve. Sí. Está se vendo. Vese. Vale, no, que non me vexo a min. Ahora, mira. Aí está. Aquí, como que non? Correcto. Ata o de agora sempre dicía eu, só temas profesionais. Bueno, a partir de ahora xa tampouco pasa nada se queredes mandar un WhatsApp tonteando, vale? Bueno, vale, en fin. Porque este corpo non vai estar así sempre, ben. Efectivamente. O 604029957 é o teléfono do CC, o consultorio como que Capelán contesta. Claro. Temos varias consultas adiadas, que diríamos... Mira se hai tempo que non fas a sección que xa non te lembras exactamente. No, era consultorio Capelán contesta, pero eso, temos varias consultas adiadas ou atrasadas, depende como queiras decir, se ben ou mal. Non, pero... está ben dito. O que pasa é que se queres, o que facemos é escoitar unha desas, porque aínda temos algunha máis para as vindeiras semanas, e lembrar a todo o mundo que xa que está na casa e non ten nada que facer, que mande consultas. 604029957 Pepe Capelán responde a todo, con criterio ou non, pero el responde a todo, sen dúbida alguna. Escoitamos unha que nos chegou e que parece mentira. Eu creo que nos chegou, non sei se antes do confinamento, Pepe. Non o sei. Sí, seguro, vamos. Por aí andaba, escoitámola, veña. Podemos a ver se escoitamos o que nos contan dende aquí, vale? Que a ver se podemos. Veña, dalle aí. Que ben senta ser un gañador, Xogar 5 veces, pero gañar unha, ao menos alivia. Tanto que saín da casa. Estou nun hotel na Coruña. Facendo que? Non o podo dicir. Agora, iso sí, teño non unha pregunta, Capelán, senón unha proposta. E non vai directamente a ti. Bueno, unha pregunta, pero realmente unha proposta para outra persoa. Ti crees, por cambiar de xogo, ti crees que Carlos Tresandí aceptaría menos xogo
do concurso de tiros libres do Iberconsanfi? Digo por cambiar un pouco de aires, e ademais porque teño moi boa puntería e moi bons reflexos para coller a bola e así. Xa se notou na última vez que xoguei ao concurso do Baile Balalguén que Pini lanzou unha cousa e eu collina perfectamente. Así que, capelán, podes preguntarlle iso a Carlos Tresandí e a ver se hai posibilidade por cambiar de aires, vamos, non por humillar os demais, a puntería que teño. E nada, aquí, efectivamente, a quinta chamada. A quinta, sí. Teño unha vida curiosa e aburrome demasiado. Pero que llevamos facer? Se son o cuatriperdedor e unha vez gañador do Baile Balalguén, será por algo. Veña, un saúdo, moitas grazas. Mira, Andrés, este non é o teu programa. Eso sí xa. A ver, Eso sí xa. Fernando, por favor, esta non é a tua. Perdón. Vale. Vale. Andrés, este non é o teu programa, vale? Vale, isto chámase Como que non, dirixido e presentado por Carlos Tresandí. Eso para empezar. Bueno, Ahí. Vale. bueno, ahí está. Bueno, como sexa. Sí, pero vamos. Que... Vale, bien. Pues, bueno, eso porque quero eu. Claro, por suposto. Sí, se tú bien. Ben, entonces, moi ben. O que me gusta, Andrés, é a túa humildade. Me gusta que seas igual de humilde que a min, porque a min a humilde non me gana ni Dios. Mira, que yo no lo hay, me cago en la puta. Vale, Andrés, entonces, mira, mi consejiño es subcampeón, que eres un subcampeón. Porque perdiches 4 e ganaches unha, vale? Bien. Repito, isto é Como que non, e aquí dirixe e presenta Carlos Tresandí, colaboran Fernando RQR e Pepe Capelán, os controis técnicos Alejandro Martínez Pini, e na produción e un amigo David Augusto. A temporada que ven, ao mellor, volves a concursar, si queremos. Vale? Pero de momento... As fotos pa pasarela, que? Vamos Que a pasa coas fotos pa pasarela? a realidade, porque de momento eres un rapaz que moitas gracias por participar, pero non te cozas porque antes que a ti hai outras propostas de concursar. De feito, eu teño whatsapps de Óscar Cruz dicindo, quero concursar, verdade ou mentira, Óscar Cruz? É verdade, é verdade. Están aquí en este móvil, podense enseñar. Teño whatsapps de Óscar Cruz e de máis xente. Pero, Totalmente certo. Pensaba en facer sexting, pero non sabía quen estaba ao outro lado. Pero, de verdade, Andrés, nos agradecemos che moito que sigas o programa, que sigas mandando consultas, pero cada cousa é po que é. O concurso de triples do Iberconsanfi é para convidados. Ti, de momento, eres público / concursante. O día que te ascendamos de categoría, que xa veremos que hai que gañalo, porque aquí, este señor, aquí, papá, entendes, pasou de convidado a colaborador, pero despois de tocarlle os huevos a Carlos Tresandí. Eso é verdade ou mentira, Carlos? No, bueno, é verdade. É certo, vale, sí. Entonces, o día que te ascendamos, pois falaremos de Andrés convidado do Como que non. Mentres, vas a seguir sendo público / concursante. Que che parece? Que xa eres moito máis que moita da xente que sigue vindo a la Gulet de público. Así que, como decía outro, date cun canto nos dentes, amigo. Bueno. Vaya. Bueno, moi ben. Estamos facendo unha cousa que é pouco usual, porque nesta Corentena Edition o que esperaba menos de todos era o noso convidado, porque sabedes que os Porco Bravos, non sei se sabedes que levamos facendo xa esta terceira edición da Corentena Edition do Como que non. Estamos facendo un segmento do noso amigo Fran Rodríguez, como leva a corentena. Entón xa estivemos con el unha semana, despois da primeira semana, que foi cando falamos por primeira vez con el, despois de 2 semanas, e imos ver como está esta terceira semana. Fran Rodríguez, estás ao outro lado do fío telefónico. Moi boas noites. Boa noite, como estades, familia, como estades? Estamos moi ben. Boa noite, Fran. Como Boas. estamos? Fran, como ti xa levas tanto tempo aquí, neste programa, Sí. que non é que sexas colaborador, pero es colaborador corentenial, podríamos dicir, Sí, en certa medida. Eu bonito. decidín que xa que estás entrando todas as semanas para contarnos as túas penurias nesta corentena, dixen, pois teño que darlle, eu que sei, a lo menos unha pequena sintonía
a Sí. Fran. Que non merecen. He visto todo o que levas colgando nas últimas semanas. Decidín Sí. que, vamos, venche moi ben, ven a caída unha cousa como esta. A corentena de Fran Rodríguez. Eu digo polos Instagram, todas as fotos que estás poñendo en Instagram, que eu creo que está vaiche bastante ben, non? Outro día... Sí, adiante, por favor. Carlos, perdona, porque vime un pouco abaixo Que bonito. Bueno, pola emoción que che embarga, vale, non para nada. Estou emocionado. Por certo, que vin outro día que esa Ra Gustavo da que falamos así por riba como que non da semana pasada, saiu nun vídeo da revista Mongolia. Era túa? Era miña. Sí, está a cousa está índose das mans un pouquiño. Pero como foi iso? Contanos. Todo empezou así coa bromiña da Ra, pero de repente pois hai seguidores, xente que me escribe, me di por favor, estamos máis pendentes da Ra que dos políticos, tal, bueno, unha cousa pois nunca vista. É impresionante. Para un ser inanimado de felpa. Bueno, a ver, que Gustavo é unha autoridade, non? Pero quero dicir que, bueno, nas miñas mans eu son un amateur, como quen di. Ti és dos que lle chama Gustavo e non Kermit, non? Ti és... Eu, claro. Eu son de Gustavo. Hai que preguntarlle, aproveitando que temos unha xeración distinta no noso programa hoxe, que son os Porco Brabú, bueno, Fernando Requerre tamén está, pero outra xeración en si mesmo, xa é unha cousa que non quero que fale, porque el tiña irmáns maiores, curmáns e tal, entón non conta, pero os Porco Brabú, a Ra Gustavo para vos era Ra Gustavo ou ten outro nome? Era Ra Gustavo. Vale. Gustavo, sí. Clásico. Sí, non, de toda a vida. Clásico da comedia, clasicote. Non, digo porque ás veces hai xente que xa lle chama de outro xito. Kermit, non é Kermit, o seu nome. Bueno, en Sudamérica... Igual, Carlos, se podemos referirnos a ela como a Ra a secas, porque igual me cae un burofax da Jim Henson Creature Shop que... Non, sabes de quen che cae o burofax? De Disney, porque iso xa non é de Jim Henson, que É verdad. Que peor... Foi fagocitado. Aínda peor, non, pero solamente os Muppets, porque sabes que Jim Henson tiña todo, non? Vou explicar, por exemplo, a Óscar Cruz, que é moi fan del Fraggle Rock, dende hai un ano. Tiña un trauma con iso. Sí, porque, bueno, concursou aquí e non sabía, non recoñeceu a sintonía de Fraggle Rock, entón quedoulle aí un estigma. Pero digo que Jim Henson tiña todo, non? Tiña Barrio Sésamo, tiña os Muppets e tal. Pero cando chegou Disney mercou solamente os bonecos que pertencían á liña dos Muppets, pero non a Barrio Sésamo. Claro. Que feo. Que feo. Ti lembras que cando nos víamos Barrio Sésamo, de pequeno, pois a Ra Gustavo saía en Barrio Sésamo, perfectamente. Ti lembras, non? Pero agora resulta que non pode sair, porque é dos Muppets, nada máis. Entón, bueno... O sea, é un cisma, o que se chama un cisma. Falando de cousas raras, como van as humidades da casa? Porque temos unha foto que imos colocar agora mesmo no vídeo podcast, podedes entrar nas nosas redes sociais para velo, pero lembramos que conta, por favor, que che aconteceu a semana pasada por se alguén non nos escoitou. Fran. Bueno, pois, resumindo, estou facendo reformas na casa, canteo, aquaplás, pintura, que, por certo, tamén teño que poñer a mascarilla para traballar na casa, entón, claro, xa son 20... non-stop mascarilla na miña vida. É unha mascarilla perpetua. Entón, pois, nunha parte que estaba arranxando, cerca do cuarto da lavadora, apareceu pois unha humidade. A mí, ao principio, parecíame que se estaba formando algo, pero non tiña moi claro que... E ao final resultou ser a cara de Don Leandro de Borbón, unha personaxe que boto de menos na miña vida, realmente, Carlos. É un momento perfecto para reivindicar un pouco esa figura e a de outras persoas que tamén vou votando, non? Como son as cuarentenas, que de repente votas de menos a xente así que dis, Don Leandro de Borbón, pois mira, aí está. Non sei. Moi paranormal todo.
Es xa famoso polas túas que Pepe Capelán lle fai meter ata isto. Digo que es famoso xa polas túas psicofonías. Non sei se esta semana tes algunha máis que ofrecernos por petición popular, eu non quero, tampouco me gusta estirar o chicle, pero mira, esta semana vou Fran, que quere unha petición. Gustaríame que repetiras o teu gran éxito adimensional de Germán de Argumosa, por favor. Por suposto. É un one hit wonder do paranormal. Sí. Se queres engadir algunha máis, tamén podes, sen ningún problema. Non, pero sí quero adiantar que xa estou facendo intentando gravar as miñas propias psicofonías. Claro, como está don Leandro aí, viciante, xa estou probando e seguramente a semana que ven teremos a primeira psicofonía, porque penso que pillei algo, pero teño que comprobar. Chamei ao grupo EPTA, o grupo EPTA, que son Sol Blanco Soler, Paloma Navarrete, e tal, e non teño resposta todavía, pero pedinlles que limpasen unha grabación que fixen na que penso que hai algo, Carlos. Penso que hai algo aí, algo aí. Como nos discos de Iron Maiden, o revés. Efectivamente, 666, The Number of the Beast. Correcto. Efectivamente, sí. Peace of Mind, Somewhere in Time. Bueno, todas esas cousas, non? Sí, claro, o que habían nos discos de Iron Maiden ao revés. Pois eu digo unha cousa, estou xa ávido de coñecer exactamente que limpes ben a psicofonía, bueno, esa grabación para ver se sai algo, que ademais ainda por riba, cando andas lixando, hai que limpar moitísimo máis, porque claro, tes que ter o piso, claro, manga por hombro, pero se es quen de recuperar esa psicofonía ou de confirmar que hai algo aí, nós a semana que ven estaremos super encantadísimos de escoitalo. Vamos, xa. Vale, moi ben. Que está revelándose como unha fenomenoloxía moi multimedia, non? Sí. Imaxe, sonido, hai un pouco de todo. Entón, pois, mira. A ver, vivimos na época dos Brady Bunch. É verdade. Nos medios, xa o dixemos. A vida é os Brady Bunch. ¿Sabes? É verdade. Entón queredes que repita dimensional, non? Petición de Pepe Capelán e como ao final tampouco lle podemos facer a transferencia porque está moi lonxe, pois polo menos Por certo, Pepe, que agora xa rematando a intervención farei unha revelación que non sei se te implica ou non. Como? Pero bueno, vou no deixar aí. Agora fago o adimensional e logo xa falamos deste tema. Vale, espera que che poñemos un pouquiño de reverb para que a cousa estea mellor. Digo xa, ti cando queiras. Vale, Fran? Veña, adiante, por favor. Adimensional es adimensional. Vamos, isto non é unha maravilla, eu xa non sei o que é unha maravilla. Un aplauso de mira, grazas. Pouco aplaudimos últimamente no programa. O mellor imitador vivo das psicofonías de Germán de Argumosa. Efectivamente. Fran, antes de rematar, queres engadir iso que ias dicir ou non? Sí, mira, que a ver como dicilo. Está aparecendo outra cara na parede. Ao lado de Leandro de Borbón. Ao carón de don Leandro está aparecendo outra cara. Non sei, porque, a ver, teño dúas teorías. Pode ser Margarita Landi a famosa xornalista del Caso. Margarita Landi ou, perdón... Ou Pepe Capelán. Ou Pepe Capelán. Que está nun momento a psicoimaxe que sabedes que cando o feto se desenrola, pois hai un estadio común a todas as especies, non? Pois a psicoimaxe está un pouco nese estadio agora tamén. O sea, que pode ir para a banda de Laíño Margarita Landi ou para a banda del Estrobe Pepe Capelán. Bueno, pois sí, a ver, eu non era de votar de menos a Pepe Capelán, pero claro, neste contexto o subconsciente, non? Pero non sei, pode ser Margarita Landi tamén, non che sei. Bueno, nos estaremos atentos, esperemos que a semana que ven xa iso estea máis claro, que esclarezamos un pouquiño este misterio, e volvemos falar contigo que o mellor ata podemos verte a semana que ven.
Non, Fran? Pode ser. Bueno, Sí, xa veremos. sí. Tampouco imos adiantar pode nada, ser, xa veremos. Sí, pode ser que sí, Fran, teño outra para rematar esta conexión. Sí. Teño unha homenaxe para ti que agardo que che Sí. guste, que tamén me pareceu que era algo que se podía prestar, vale? Moi ben. E de paso aos ointes que nos están escoitando isto, mira. Moi ben. Carlos, unha cousiña antes. Sí, non, xa cho puxen por debaixo, Por pero ti favor. podes dicir o que queiras, sí. A ver, por favor, pido por favor aos programadores da televisión, por favor, nestes tempos de cuarentena, onde está Walker Texas Ranger? Onde está? Vale. Culo. Onde está, efectivamente? Onde está? Pois Con esa canción, Cause the eyes of the Ranger are upon you, interpretada polo mesmísimo Chuck Norris, dato que moita xente descoñece. que me estás contando? Esa canción cantaba Chuck Norris? Home, por favor, Carlos. A semana que ven... Acaso tiñe... Sí, Hombre. tiña dúbidas. A semana que ven recupero e poño nesta, pero agora teño outra para ti, que seguro que Sí, che gusta. A ver sí. se podes escoitar un anaco e tamén o poñemos para o resto dos ointes do Como que non na Radio Galega. And people tend to pass you over, 'cause you're not standing out like flashy sparkles on the water or stars in the sky. But green is the color of spring. O mellor a xente non entende exactamente por que poñemos isto, pero este é o It's Not Easy Being Green, que popularizou a Ra, pero interpretada polo gran Ray Charles. Esta nosa homenaxe para ti nestes intres, Fran Rodríguez de Cuarentena. A emoción embarga, normal. Non é que se corte o teléfono, que está chorando, amigos do Intes do Como que non. Fran, nada, home. Tómate unha valeriana, recupérate e escoitámonos a semana que ven aquí no Como que non, vale, Fran? Unha aperta forte, familia. Cuidade vos moito. Hasta loguiño. Loguiño, Fran, unha aperta. En fin, bueno, hoxe 6 de abril, que isto é algo que hai que dicir, sen dúbida, o 6 de abril de 1869 paténtase o celuloide. Vamos! Xa está, quero dicir, a efeméride de hoxe esta. Puxencho difícil, non? Un pouco difícil, pero Bueno, sabedes que hai que analizalo coa sabedoría e ese saber estar que ten Alejandro Martínez Pini. Bueno, Pini, que queres dicirnos do 6 de abril de 1869, esta data na que se patenta o celuloide? pois sendo o día que se patenta o primeiro celuloide é o celuloide nai. A sección de Pini, amigos. Casi igual, Pini. Pero si ten toda a razón. É que ten toda a razón. Sí, no. Cando un ten a razón hai que dicilo, xa está. Despois poderás usar para o que sexa, pero... Efectivamente. Pois a verá, hai moita xente que está pensando que non ten ningunha razón. Como que non? Amigos, amigas, o Salón do Presentadores Radio Galega presentan un programa de abril confinado. Como que non? Esta noite os Special Guest Stars son Osvaldo Digón, os Porco Bravú e a música de Llorente Tribu. Comeza Como que non, dirixe e presenta Carlos Tresandí. Moi boas noites, amigos, como estamos? Benvidos ao Como que non. Estamos na Radio Galega, estamos xa a piques de comezar este programa coa presenza imprescindible, ia dicir, dos Porco Bravú, Óscar Cruz e Jorge Boquete. Como estamos? Pero que ademais antes escoitabades o mellor ruidos, pois claro, isto de facer videoconferencias a xente non é consciente na súa casa do que se escoita fora, pero estaba facendo reformas tamén o noso segundo convidado do día, que é o gran Osvaldo Digón, que xa está connosco. Que tal, Osvaldo? Benvido. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa, brother? En fin. ¿Qué pasa? Me pillades, me pillades maquillándome, que va a salir una televisión. ¿Cómo está? Verdad, estoy...
Muy bien, tío. Muy guay, muy guay. De verdad que encantado de estar aquí con vos. De verdad que disfrutando un pouco da vosa compañía na distancia. Sí, estás un pouco distanciado. Ti estás en Monte Alto, non? Home, Monte Alto. Unha cousa moi bonita de Monte Alto é que agora aplaudes a policía aquí. É moi divertido. Que nunca como antes cambia o mundo, seguida, non? Como cambia, hai cousas boas, non? Ou sexa, que podemos dicir que como consecuencia do coronavirus está a diminución da polución en grandes cidades como Madrid e Valencia é que en Monte Alto aplaudes a policía. A la policía se la aplaude cando pasa. Moi ben. Bueno, cousas que pasan, está ben sabelo. En fin. Está guai. Mira, agora falamos contigo porque ademais estás facendo, aínda que estamos todos máis menos parados nas nosas casas, vos tamén estades facendo cousiñas por Instagram, polas redes sociais. Falamos agora, Osvaldo, pero que vale, sabes okay. Pero que nos podes interromper cando queiras, pois sabes que aquí isto imos ao duty free. Vale. O que pasa é que como hoxe é o gran día da reunión dos Porco Bravú, que isto non pasaba dende hai tempo, decidimos... Desde 1984. Mínimo. Levaba Sálvame Deluxe detrás deste momento. Como se nos levantamos de los frutiños, amigo. E non vendimos a exclusiva. Toma, por vir aquí. Jorge Javier, te lo papamos, toma. O caso é que lle dixemos antes a Jorge e a Óscar que como íamos estar así, pois parolando un pouco durante como que non, que nos recomendasen eles que son millennials e ademais que teñen un amplo coñecemento do mundo audiovisual, dixemos, hai que recomendar a xente que isto non o fixo ninguén, seguro que non o fixo ninguén, recomendar cousas para facer a cuarentena, non o fixo ninguén. E nós, como vamos na vanguarda, dixemos, pois agora que xa pasaron 3 semanas e xa o fixo todo o mundo, vámonos. Dixemos, escollede unha peli, unha canción e un xogo que pode ser virtual ou físico para recomendar a xente, porque tampouco está de máis dar ideas. E sabedes por que o facemos agora? Porque a xente empezou a dar ideas o día seguinte do confinamento. Moi intelixente. Que non claro, que non estaba, ou seja, a intención era boa, pero claro, a ver, é que levas un día na casa e que agora xa levamos 3 semanas. O mellor este é o momento de empezar a dar ideas para facer, porque o mellor xa fixemos todo. En estas 3 semanas xa fixemos todo, xa non temos nada máis que facer. Entonces, imos agora recomendar aos ointes, a nosa audiencia do Como que non, por parte dos Porco Bravú, que prepararon ademais cada un pola súa conta unha canción, unha película e un xogo. Comezamos, que quere comezar? Dame igual, calquera dos dous. Por orden... Dale, Óscar. Óscar, adiante. Pero eu comento, o sea, fago recomendacións así a... Sí, ti podes... A ver, este é o teu programa, podes facer o que che pete. Vale, que presión. Hola, amigos, benvidos a Como que non, presentado por Óscar Cruz. Adiante. A ver, recomendei, eu dixenlle a Carlos, o meu xogo, o xogo que recurrín agora que podo estar encerrado e que non teño nada que facer, para min, a miña infancia foi o Pokémon. Entón agora estou volvendo o Pokémon. Que me estás contando? Estou volvendo Pokémon, porque podes pasar moitísimo rato aí e da igual, ademais, xogo no ordenador e podes ir como moitísimo máis rápido. Entón vou aí, Pikachu, pa! E encántame. Pero é unha pasada. O sea, xogas no ordenador, pero é como unha recreación de algún xogo da Nintendo, da DS, ou é unha cousa... Claro, sí. Vale. A ver, recoñezo que estou xogando un rollo pirata. Un rollo pirata? No, home, no, tampouco, no, pirata non, home, que cho deixaron. No, seguro que porque teño a Game Boy en Pontevedra, non a teño aquí, entón teño que piratear. Ah, é por responsabilidade democrática. Claro, no, xoga por Zoom, pon a Game Boy no outro lado con un familiar e valle dicindo, dallo A, dallo B, claro, normal. Iso está ben. Dicías, Pepe, dicías algo? Digo que decía Óscar que non teño Game Boy aquí, que teño en Pontevedra. Onde é aquí, Óscar Cruz? Queremos saber onde estás. Aquí estou na Coruña, estou no barrio de Peruleiro, que estáse facendo, vai ser o novo Malasaña, porque no directo de Touri e Perdomo sempre falan todos os personaxes son de Peruleiro. Sí, é verdade. É din Piruleiro a peña. Claro, benvidos ao novo Malasaña de Coruña. O sea que temos xa unha recomendación por parte de Óscar Cruz, que é o Pokémon por ordenador directamente dende Pontevedra, que yo prestan. Iso temos xa un xogo. Boquete, cal é o teu xogo? Que xogo recomendas
a xente que nos está escoitando, sí. Teño un xogo que xogo moito con meu compañeiro de piso este xogo, é por o Street View de Google Maps en algún punto aleatorio do planeta e que o outro adiviñe que lugar do planeta é. Ah, vale, sí, que ti colles o Street View aleatoriamente marcas aleatoriamente ou intencionadamente, pois vale, unha rúa, non? Wuhan. Wuhan, xa. Madre mía. Que queres dicir, Fernando? Pódense ver os cartéis ou non? Que eso é o modo extremo ou modo Deus. Aí Depende, se xogas se son en inglés si poden verse, se son en outro idioma non. Vale, moi ben. Pero, que pistas das? Frío? Sí, según o que che apetezca putear o teu colega. Que guai. Está moi guai ese xogo, Sí. Aparte pode durar o tempo que queiras, dende un minuto ata 6 horas. Claro, pois eso, pois como a cuarentena dende 2 semanas é un xogo que non ten aínda data de expiración como a cuarentena. Igualmente. Bueno, iso está ben. Vale, xa temos o xogo entón, dende o Pokémon ao Street View a adiviñar en que parte do mundo estás. Osvaldo, se tes algún xogo que queras engadir, podes unirte á festa, aínda que non che comentei nada, pero Yo todos os xogos que teño son de carácter sexual. Vale. Vale, ben. A estas horas podería dicir unhos cantos, se queres, pero bueno, a túa discreción, quero dicir, a min con tal de que non me quiten o programa, eu contento, sabes? Non hai a estas horas. Pois entón mellor deixámolo para outra tertulia que temos máis. Vale, perfecto, sí. No, como que non Ansensor, facémolo. Que non como que non Sanxenxo, que é outro tipo de como que non que podemos facer tamén. Vale, temos o xogo. Sansexo en Nueva York. Iso é un remake guapísimo, hai un remake. Que guai, verdad? Sí. Bueno, podría ser Sanxenxo en Madrid tamén. Sansexo en Nueva York. Quen sabe. Imos coa película. Que película recomendamos? Óscar, que ti comezaches. A ver, eu pensei na primeira película que vin, creo que foi a primeira película que vin no confinamento, é perfecta para ver agora. Agora non tedes escapatoria, tedes que ver Eroski Paraíso. É unha película galega do colectivo Chévere, que está pois dirixida por Jorge Coira, basada nunha obra de teatro do grupo Chéveres, tamén el de Lira, está Patricia, bueno, está Cris Iglesias, está todo o mundo increíble. É unha película fermosísima, unha desas comedias que non esperas, chega ao corazón, non? E ademais estás pensando nas risas, senón que tamén hai ese punto de que te chega ao corazón. E ademais, len hai pouco que está disponible para todo o mundo a través das redes. Teño que lembrar onde, non sei en Filmin, non? Pero non. Filmin era, non? Sí, pero tamén creo que en algún, sí, adiante, David. Estivo o primeiro fin de semana de cuarentena na web do audiovisual galego, pero xa non está. Estivo de sábado a luns. Vale. Sabía que TVG tamén. Vale, na TVG sí que a botaron aí un par de semanas e tamén está en Filmin por se alguén quere consultala. Vale, temos Eroski Paraíso e cale, bueno, película ou o que queiras, algo audiovisual. Eu traio un especial de comedia de Netflix, de Marc Maron, que é este tipo. Sí, está moi guapo. Imos velo. Sí, vai compartir pantalla, boquete, todo, bueno, a xente que está na radio dalle igual. Non vou compartir pantalla, vou non poñer aquí detrás de min. Mira, ese señor. Moi ben. É o que sale no Joker con Robert De Niro. Vale. Sí. Ahora sí, joder. Claro. Está rodeado dos grandes. Dou de cuenta, hombre. Este tipo ten un especial en Netflix que chamase End Time Span, que é un xogo de palabras con a diversión do fin dos tempos, porque é un tipo que dice que xa non fai stand-up comedy, que fai sit-down tragedy. O pavo sentase nunha silla alta no escenario e conta as súas merdas. Gústame moitísimo porque acabas de lembrarme últimamente escoitei dous conceptos que me gustaron moito que todos derivan do stand-up comedy. Un é este que acabas de nomear ti, sit down tragedy, e logo está o que quere facer Fernando RQR, que é a stand-rap comedy. Que outro concepto é un meto pasta. Aí hai que entra en Patreon, Fernando, estás tardando. Vou facer
Claro. Eu poño. Vale, ou seja que xa temos dúas recomendacións para xogar, dúas recomendacións para ver, e agora imos escoitar as recomendacións que nos deixaron Óscar Cruz e Jorge Boquete para escoitar, porque tamén hai tempo para escoitar música nesta cuarentena. E imos escoitar primeiro, se che parece, Óscar, poñémola un pouquiño e agora comentas que é o que estamos escoitando. Esta é a proposta de Óscar Cruz. When you're having fun, when you're having fun, out the window. Find some time to do something. Óscar Cruz, que é isto que estamos escoitando? Isto que estamos escoitando chamase Boredom, é de Tyler, the Creator, un rapeiro que ten a miña idade. É do 91, é de Los Ángeles, parece un tipo boísimo que fai todo, produce todo o que escoitas, todo feito por él. Música de flipaos, joder, música de flipaos. Esta canción ademais fala, é perfecta para o confinamento porque fala de aburrirse, fala do aburrimento, de que faz cando te aburres. O sea, que é perfecto. É perfecto para ti, Pepe. Sei que te encanta este tipo de música, Pepe. Mira, Pepe. Un pouco máis para ti, mira, Pepe, mira. Mira, Pepe. Esta é música de Kilar, joder. É de Kilar. Esta sí. Claro, joder. Sí, é o que o Barry White agora. O Barry White agora para poñer coa luz. Por si algún día Kilo. Moi ben. Operación Kilo de Pepe Capelán terá unha explicación, ou sea, un significado completamente distinto ao que coñecemos. Sí, bueno, pero é que ese termo na zona da Coruña sí. Bueno, son cousas. Isto é para a versión censores, vale, non queremos que nos pechen o programa. No, que nos van pechar, home, agora a estas alturas. E imos escoitar cal é a opción de Boquete, que moitos estaredes pensando unha cousa, pero estou convencido de que vos vai sorprender. No, stanotte amore non ho più pensato a te. Bueno. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. E intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Un mondo soltanto adesso io ti guardo. Está flipando a xente que non pensaba escoitar il mundo en como que non nin de broma. Que tenga Radio Galega posta agora está... Pulgares arriba para Boquete. Dos servicios esenciales aí no seu coche, flipando. Sí. Por que il mundo, Boquete? Polo que di a canción, que non ha parado en ningún momento. Porque claro. Eu, que traballo como editor de vídeo, a miña vida diaria segue sendo a mesma. Eu sigo currando as mesmas horas, o sea, pago o mesmo. 100% o mesmo. Sodes un exemplo vivo tanto Jorge Boquete como Óscar Cruz de xente que segue traballando no que estaba traballando antes do confinamento, pero que sigue traballando prácticamente co mesmo horario, vale? E cumprindo as normas do noso presidente guapísimo. O sea que... Ves? Que máis se pode pedir? Que máis se pode... Pois, claro, subir un pouco a canción. É que na nosa xeración estamos moi preparados. Este é o noso momento. Claro. Como as cucarachas. Que... Este é o noso momento porque levamos toda a vida vivindo en estado de alarma. O sea, nos xa estábamos todo o ano na casa, solo que agora pois mola máis porque todo o mundo está confinado, entón no Instagram non ves a xente na praia. Claro. Entón, para nós é normal, é un verán.
Sí, eu explicaba yo hai pouco a uns amigos meus que eu levo toda a vida investindo en ocio para a familia. Quero dicir, comprando xogos de mesa, videoxogos, tal. A xente me dicía, porque os nenos non saen. Porque os meus nenos saían pouco ao parque, porque quedaban na casa e agora están moito mellor posicionados para sobrevivir todo isto. Claro. Están os rapaces ali dicindo, canto tempo levamos en casa? Non saben, é que xa levan, pero non teño moita sorte nisto, por iso. Pero claro, a xente como ten que sair, a xente ten que respirar e tal, pero nós como éramos moito de confinamento xa por nós mesmos, pois agora, por las circunstancias, eu sempre pensei, o día que chegue ¿cómo se chama? A pandemia esta zombie? No, o COVID. Apocalipsis. O apocalipsis zombie, apocalipsis zombie, holocausto. Autobús. Autobús. Vitrasa, Cando chego Vitrasa, vocal. Nos estamos preparados, en fin. Bueno, Boquete, Óscar, imos seguir, pero que temos aquí un convidado que hai tempo que ademais esta temporada non puido estar connosco en Lagulet, estaba na lista, pero o mellor non nos dá tempo. Non sei como se vai prolongar isto, xa veremos. Pero temos a sorte de contar hoxe, no como que non, cun home que xa nos visitou as dúas pasadas temporadas e que esta non podía ser menos. Un forte aplauso para Osvaldo Digón. Bravo. Grande Osvaldo. Grazas, bonitos. Qué guai. Bueno, Osvaldo. Oh, qué alegría vervos, tío. Pues, qué ben. Qué guai. Pois bueno, sí. Aquí estamos. Ben. Vouche dicir dous nomes, explícasme. Detectives Vale. Locho Miñoca e Miro Manteiga. Que isto? Eso non teño nin idea, mira. Eso son cousas de que de repente Pepo, sabedes, Pepo Suevos, o meu gran brother Pepo Suevos está confinado porque foi positivo, non? Sempre foi moi positivo. Ata para isto. Positivo no COVID. Sí. Entón está recluído na casa. Un día comentoume, oye, facemos, díxome así con esa voz tierna e aterciopelada, co caracteriza, facémoslle un directo de Instagram, facemos algún xogo ou algo. E eu encantadísimo de facer calquer cousa que sexa con o meu amigo Pepo. Probamos esta semana a facer así 2 directos de Instagram con 2 personaxes que son eses que dixeches, Locho Manteiga, Locho Miñoca e Miro Manteiga, en casos confinados, chamase así a movida. É un xogo de detectives para todos aqueles que non Sí, nos facemos un xogo no que cada día improvisamos sobre un caso, ¿no? Un caso que as pautas para xogar nos las dá a xente que está interactuando no chat nese momento, no directo. Nos din o asasino, que nos din a quen foi a víctima, nos din con que a matou, nos din onde aparece, nos vamos montando a historia, van salindo as personaxes cos filtros de Instagram. Moi primitivo, moi básico, estamos aprendendo tamén moitas cosas, pero ainda nos botamos unhas cantas risas. Por exemplo, podo dicirte que esta semana, no caso desta semana, tivemos que o asasino era Galloso, que matou a Piñeiro. Sí, a cousa eso dixo a xente, non, nós con todo o cariño do mundo, e foi con micrófono nos baños do Marineda. Así foi a historia que contamos hoxe. Foi unha auténtica locura, 30 minutiños de locura que se agradecen un montón con o meu amigo Pepo, e bueno, un pouco para facer a risa, botarnos unhas risas nós tamén, xente que nos sigue. A intención é prolongalo no tempo mentres sigan estas circunstancias, entendo. Bueno. O mellor, igual lles dá. Non somos tanto, somos máis de directo, de 3D. Pero bueno, mellor se funciona todo ben, hai unha franja de horario, mellor hai os domingos que queda libre, non sei. Vale, bueno, eso está moi ben. E por certo, estive vendo que tamén estades facendo impro os martes e máis que la comedia, estades facendo de novo, a proposta do Bababar, pero trasladada a este breidivanchismo. Aquí sai un pouco máis pro, porque está o señor Iago Gordillo que fai como estás facendo, pois, como faz no programa, a interfaz do programa, como se monta, como se emite, como se fora prácticamente un programa, co handicap de que a improvisación é moito máis divertida no directo, pero que funcionou moi ben outro día e os xogos estamos adaptando para poder facelos a través das redes e que queden ben.
Entonces, eso no que estamos. Outro día tivemos, 3.000 millóns de espectadores. Sí. Non sei, es que tivemos... Poucos me parecen. Poucos, ole, gracias. Sen exagerar, como dicía outro. Non, si eu estive... Sen exagerar. Eu estive vendo un anaquiño ainda media hora ou así, e sí que había moita xente congregada no que é no propio directo, e ademais o bo dixo que se non me trabuco, logo queda colgado, quero dicir que se non o ves en directo, sempre podes consultar despois o vídeo, que é o que facemos nos vídeo podcast, non? Que metimos a unha hora en directo, pero que logo queda aí e que logo pode consultarlo a xente cando queira. Correcto. Pois eso no que estamos. Que tiñas, que se che caeu? Quero dicir, non me contes todo, pero que tiñas previsto así gordo o día seguinte da alarma que tiveches que cancelar? Por curiosidade, Pois mira, pois foi, mira, con Marvel era un facía de un novo personaxe que vai aparecer ahora mismo en Marvel, van retomar compraron outra vez os de 4 Fantásticos e eu facía de Antorcha Humana. Eras Antorcha Humana, no, pero non, Antorcha Humana, mira, Antorcha Humana é Óscar Cruz, amósallo. Mira, por favor, Óscar, xa verás, non, atento, Osvaldo, porque ti non o sabes, pero Johnny Storm, mira, dalle aí, bueno, que pillei no mellor agora fora de xogo. Sí, no, pero que parece que non chuta, non? A ver, non, agora non vai. Vaya polas ánimas, estaba antes facendo o tonto con os filtros. A ver se tens que abrir a boca. E o que sí te podo dicir, Carlos, é que estou, polas mañás estou traballando con Carlos Blanco, nun proxecto que vamos facer a partir de outubro. Entón estamos aí traballando todas as mañás aí a través de online, creo que hai, e aí estamos pergeñando cousiñas que xa iremos montando e dicindo pouco a pouco. Temos que convidar a Carlos un día ao programa a ver se se anima. Total, agora é fácil animarse, quero dicir, non hai que moverse. Sí, seguro, se o chamas o pillas na casa. Sí, non, é moi probable. Bueno, pois xa falamos despois. No, liado seguro que anda, porque ao final, eu non sei se vos pasa, pero os que estamos traballando nisto, eu, entre outras cousas, non me dou tempo moito a aburrirme, porque me pasame un pouco como a Óscar e como a Boquete, e supoño que como a vos. Ao final na casa teño máis chollo que non dou acabado, e chega, o peor de todo é como todo é un luns continuo ou un domingo continuo, non sei moi ben, pero ao final non me entero de nada. Outro día, mira, chamamos a Ángela Triana, que vai estar connosco, por certo, se aviso a vindeira semana, e dicíamos, mira, gravamos os xoves, porque, bueno, non sei se a xente o sabe, pero ás veces gravamos este programa. Bueno, tamén o avisamos nas redes sociais. Agora é directo, pero ás veces gravámoslo. Vale. E díxome Ángela, pero xoves que ven é festivo, dixen. Así... bueno, vale, claro, pues bueno. Pues sí, será, claro, pero se está... lo decimos. Claro, pero non sei se vos pasa, ao final, os que traballades como Pepe tal, que traballa fora, aínda ten, o David, que tamén está traballando, bueno, que ides ao lugar de traballo, aínda tedes máis consciencia do día da semana, pero eu estou, o xoves é festivo, que Semana Santa, vale, moi ben, pues bueno, pois, se vos lo dicides... Eu digo, chico, eu non sei en que día vivo, pero xa de hai moitos anos. Sí, bueno, pero iso non tiña que ver co confinamento. É un problema aparte, quero dicir, son... En fin, bueno, imos pasar, porque xa se nos está acabando o tempo, pero imos pasar un anaquiño a un clásico deste programa, que era que chegaba a sección de RQR e non tiña tempo. E hoxe estamos a conseguilo, pero aínda que sexa un anaco que pase a xeración espontánea de Fernando RQR. Carlos, para un segundiño, perdón. Sí, pero paro de todo. Paro, baixo así. Sí. Vale, sí, perdón. Estaba me vendo agora aquí na cámara miña. Sí. Este é o que vedes vos normalmente. Porque é un pouco ridículo, Sí, é moi ridículo. Este é o que... Pero xa non o sabías, é o que hai, é o que hai. Dende hai 3 anos. Vale, pois xa casi deixa todo mellor, porque xa dame un pouco de vergoña. Pero a ver, tiña que darche vergoña hai 3 anos, agora xa da igual. Pero non o sabía, bueno, da igual. Bueno, vale, igual. Non sei se me vichedes que está un pouco así difuso durante todo o programa, porque non sabes que por aquí abaixo, que xa me dá mágoa, apareceu o veciño con mascarela. Sí, mascarela Xe, por suposto, claro. Con guantes e tal, e dixen, nada, este xa se contaxiou, pero iba a sulfatar.
O sea, despois xa quedei tranquilo, iba a sulfatar. Vale. Entón, nada, todo tranqui. Nada, teño un montón de cosas que contarvos, pero eu que sei. Tive un mal día outro día, fastidiéme un dedo, o dedo gordo do pé, quebrei unha man. Vino. Sí, mira, non sei se se ve aí, mira. Pero iso é unha cicatriz grande. Madre de Dios, que traxedia. Que fixeches? Facendo churrasco. Sí, peguei un quemazo de cara. Ten a grella, se vos fixades para os da radio, ten xusto non na palma da man, senón no anverso, o que é tatuado todo un dos ferros da grella do churrasco, segurísimo. Que xa é difícil, pero bueno, pasoume. Vale. Pero agora tens que facer outra queimadura no outro sentido, sí. Para hacer unha xe na palma da man. Mira, xa podía haber aproveitado, ves? Sí. Claro. Bueno, entón, quero que sebades que este é o meu momento da semana. Este ratiño con vos. Entón, xa aproveitei a inspiración e fixenlle unha alegoría á radio. A radio, que bonito que foi que aparte acabamos de cumplir a Radio Galega, estivemos de aniversario hai nada, hai unha semana. Aparte mañá, o sea, esta mañá sai o EGM, o EGM, que pode ser o último cravo no ataúde, pode ser o sea mañá. O último cravo do ataúde pode ser dentro de 8 horas ou así. Pero bueno, quen sabe, non pasa nada. Para rematar por todo lo alto. Moi ben, pois xa vos digo que hai unha parte que non me quedaba un pouco curta e recurrín un pouco a, bueno, non sei se plagio, pero igual o soa un pouco o anaco. Queres que che meta un fondiño de piano así para reclamar ou non? Por favor, Carlos. Sí, por favor, Carlos. Os teus desexos son por detrás aí. Son ordes porque mo pediches cando falamos pola mañá. Sí, correcto. Dalle. Radio. Son un extra da radio. Do extra radio. Pero son extras os sons que radio. Atómico como radio, nobre pero de barrio. Me tiro algún gas. Quedaches frío como un cubito cando partiches o cúbito e mailo radio por un cuiño. Radios. Ra. O Deus. E ti, adeus. Non o pillaches, volve para atrás. Vivo nunha radiografía na que os meus osos son as vosas risas. Non é doada velas, pero cando o trasluz distíngoas, entendo todo. A radio fórmula non me gusta, me asusta. No cerebro se me incrusta. Estou farto de escoitar a busta. E non. Non soy un Superman. Nada máis que un radioafeccionado moi profesional. Son un extra da radio do extra radio. E son extras os sons que eu radio. Aquí ven a parte que copiei un pouquillo, A ver. Radio. Sustantivo feminino. Forma abreviada da radiodifusión. Locutor de radio, programas de radio. Radio sustantivo masculino, química. Elemento químico metálico do grupo dos alcalinotérreos, moi radiactivo de cor branca prateada. O seu símbolo é o Ra. O radio foi descuberto en 1898 por Pierre-Marie Curie. Radio. Coa entonación exacta e a maxia da radio, incluso o diccionario, é un arte. Son un extra da radio, do extra radio. Son extras os sons que eu radio. Somos varios, os que temos na mesa, os collóns e os ovarios, para que, entre tanto escombro, entre tanta enfermidade, cheguemos a tocarlle alguén nos seus ombros solitarios e lembre a felicidade que sentiu, aló abaixo, sentado e vendo para nós nun escenario. Cago en la mar! ¡Bravo! ¡Bonito! Bravo, acabou xa, non?
Sí, é iconoclasta. Sí. Vale. Eu estaba con a tensión terrible porque non sabía cando darlle para arriba o volume, sabes? É como cando vas a un concerto, sabedes o concepto ese do concerto que non coñeces a canción e paran e ti dis, bravo, pero seguía. Pois estaba igual dicindo, claro, que agora se lle subo. Que énfase, que todo, que entonación. Sí, que luz exterior. Moi ben, Fernando Requerre, por compartir este cuanto de arte concreto no como que non do que acabamos de ser partícipes. Gustaríame continuar ata non podo continuar porque sabedes que hora vai ser, non? Queda pouco para que A unha. Sí, é moi difícil coordinar co lag das comunicacións, pero que sí quero é darlle as grazas aos amigos de Porco Bravú, Óscar Cruz e Jorge Boquete por estar connosco e a Osvaldo Digón. Grazas, amigos, por estar aquí. Moitas grazas a vos. Esta noite de domingo, esta noite de luns xa, porque xa é luns, xa 6 de abril, Ósval, seguímoste nas redes sociais polo momento, vale? Estaremos atentos a todo o que vayas facendo. Xa falaremos, se podemos, o vindeiro mes de setembro antes desa gran estrea do que estás preparando con Carlos Blanco. Sí. Esperemos que todo se normalice. Bueno, malo será que en setembro seguramente, sí, malo será. Dende logo meu máis encarecido agradecemento a toda esa xente que está traballando aí para que todo isto volva á normalidade. Nós o único que temos que facer é quedar na casa. E aí estamos. Bueno, gracias a vos. Custa comprendelo ás veces, quedade na casa dunha vez, por favor. Os que non estades na casa, que non tedes que sair, hai que quedar na casa. Como fan Óscar Cruz e Jorge Boquete, que levantan o país, pero quedando na casa. Óscar, Boquete, un placer. Sabedes que está vos a... Teño unha proposta para vos. A ver se queredes. A semana que ven imos ter baile balo alguén. Vale? E vos sodes convidados habitualmente. Pero que vos parecería se xogamos o baile balo alguén por teléfono con vosco e unidesvos aos convidados que imos ter a semana que ven, que son Alex Fidalgo e Ángela Triana. Chico guapísimo, por cierto. Sí, está moi ben para a súa idade. E que quede como aviso xa para Andrés, que igual que se pode subir, podese descender, como lle está pensando estes dous. Efectivamente. Vamos caendo, en picado. Cuidado, Xogamos de todo, neste programa xogamos de todo. É que me parece maravilloso poder aproveitar este momento para xogar cos Porco Bravú un contra outro e a ver que ocorre no baile balón. Quedamos con Digo que querese provocar outro cisma, Carlos. Efectivamente. Claro. Mellor nos ven agora mesmo. Efectivamente, pois que se enfaden e así logo volven reunirse no como que non e seguimos sacando pasta. Isto as exclusivas é o que vende. Óscar, Boquete, se vos parece, chamámonos por teléfono a semana que ven e xogamos con vosco. Moitísimas grazas e xa nos iredes contando como vai esa serie de animación que estades preparando e que teremos novas dela, supoño que a volta do verán, non? Esperemos que pronto, incluso esperemos que moito antes. Que moito antes? Sí. Sí, bueno, non digamos. A semana que ven. Unha semana que ven, isto tres. Bueno, pois a semana que ven falamos. Ósval, Óscar, Boquete, 1.000.000 grazas por estar connosco. Alejandro Martínez. Gracias a vos. Vicos a todos. Vicos, Alejandro Martínez, Pini nos controis técnicos, David Augusto na produción, Fernando Requerre, Pepe Capelán. Marchamos e deixámosvos cun extra que nos fixeron os amigos de Llorente Tribu, el Lagulet, que está inédito e que agora ides poder desfrutar. Saxo, percusión, guitarra baixo e a voz de Paloma Llorente. Todo un luxazo para rematar o como que non os Llorente Tribu.
for the thunder and rain to quietly pass me by.